Hola, hola de nuevo. Mirad, yo creo que ya los seguidores deben de saber de qué se trata. Y, pero, a mí me dejó un despistado. Ya no es la primera vez que estamos recogiendo neveiros. Sí, así tal cual, neveiros. Sitios donde se fabricaba neve. Pero se fabricaba neve fai varios centos de años. Este en cuestión chamase Neveiro dos Frades y está situado nos montes de Paradanta. Voy a intentar baixar por aquí porque estes neveiros que eran verdaderas fábricas de neve, eu non sei se como dicir fábricas de neve artesanais ou de outros tempos, eran unhas obras bastante complexas, curiosas, que viñan a demostrar de que os homes eran espabilados e sabían aproveitar os recursos. Prometo que un día, a ver se encontro información e algún dibuixo de como se fabricaba a neve ou como se conservaba do inverno, se recollía a neve e estaba aquí durante moitísimos meses almacenadas para comercializala para todo. Desde a conservación hasta incluso para a fisioterapia, para cando levabas un golpe, pois que che baixara a inflamación, non? Para o que se usa a neve. O hielo, oxe, o hielo normalmente, non? O para tomar unha bebida fresca. O que pasa é que daquela, o da bebida fresca solamente sería pros cuantos. O a maioría dos mortales, alá no siglo XV, XVI, XVII, pois se tiñan que conformar, se querían tomar algo fresco, ou beber un vaso de viño da bodega, ou beber agua do río, e o do hielo xa quedaba para outras personaxes. Bueno, este neveiro está curiosamente na Vía Mariana. Un día temos que falar da Vía Mariana porque meu amigo José de la Riera con outra xente se está facendo un traballo importante que eu sei que vai ter unha proyección destacada que une determinados santuarios dedicados a virxenes do norte de Portugal e de Galicia. Nelo, pois, dende a Peneda, a Franqueira, a Virxen da Xestosa, no Suído, bueno, todo Galicia e Norte de Portugal atravesado por unha vía que se está recuperando agora, pero eso xa falaremos de outra cosa. E tamén agradecerlle, pois, outro día, a conferencia magistral que dou ele aos representantes de Citania Arxeoloxía nas Estacas, que a mí me serviron moito para saber de neveiros, ¿no? De hecho, hoxe este neveiro foi gracias a seguir o fío da súa conferencia. Falaremos dele. En principio, aquí o tendes, mirai. Isto era unha poza na que falta moito. E tiña un sistema de ingeniería, podría ser de ingeniería civil complexo para manter o hielo aí. Pero prometo contárvolo noutro traballo, a ver se un día destes encontro por aí a maneira de ilustralo e falamos neveiros en Galicia, porque hai moitísimos, eh? Este tamén agora foi redescoberto, desescombrado, se ve parte del e como digo eu, esta xente que coido noso se merece un premio. Así que o responsable de haber posto en valor e sacado isto da broza e da maleza, pois meus parabéns e os de vos. Hasta logo, entonces, veña, moi boa tarde, graciñas.